Que chulo é este sitio. Eu pasei por aquí unha chea de veces. Aí está a playa de Maceira, playa fluvial, o merendero, é un sitio, pero nunca había ido a augas abaixo. Ese é o río Tea, mirad, que guapo, que bonito ven agora. Está chulo. Esta enorme construción, a mirala, é un muiño impresionante. Viña pensando naquel cantar unha noite nun muiño, eso si é muiñada, creo que decía. Eu sempre tiña idea de un muiño cunha pequeno, dos que vemos do común, e aquelo era unha muiñada, unha festa onde se socializaba a xente, que non sería deste, con catro muiños ao mesmo tempo. É chulo o sitio, ben, pois isto, Ponte Maceira, creo que é o sitio, Covelo, aquí por debaixo das instalacións dun camping que hai, da playa, e aínda agora de inverno, este é un sitio guapo, de categoría. Vou non meter logo este traballo nun grupo que hai amigos de Covelo, que por certo, darlle as grazas a todos e a todas, porque dende fai un tempo empecé a compartir algunha cousa daqui do concello de Covelo, e ten moi boa acollida. Eu estou moi agradecido, de verdad. De feito, volvín hoxe aquí, o río Tea, o muiño, creo que é Muiño do Coto, creo que é. Vale, eu marcho a buscar máis tesoros, que Covelo non defrauda, non defrauda. Bien, que bonito é este paraxe. Sí, señor. De categoría.